Pois Periferia transcurre na periferia de Sao Paulo, valga a redundancia, un pouco na zona das favelas. Non hai uns protagonistas claros, porque hai dúas personaxes que aparecen, van e veñen, pero os protagonistas son un pouco tamén a cidade, as propias favelas, os conflitos, a violencia. É un mosaico de situacións, eu creo, non? Por iso que o argumento, eu creo que para resumirlo de algún xeito, a vida dos rapaces que nacen ali da infancia nas favelas. Bueno, o estilo ven moito da música, porque cando cheguei a Sao Paulo eu xa viña de escoitar rap brasileiro e cando cheguei, claro, escoitaban ese tipo de música porque ali eles denuncian a través do rap todo o que lles está a acontecer, non? Eso, a violencia, o narcotráfico, as drogas, etc. Entón, eso fixo que o meu estilo fora un pouco con ritmo rap. O sea que contundente, non hai parágrafos e todo seguido, os enlaces están feitos con música de rap, bueno, tamén se incluen outras músicas de Caetano Veloso ou outros clásicos, non? Ou máis ou menos clásicos, pero o estilo é así, como moderno, non sei, podería dicirse, por exemplo. Home, a experiencia, que foi dura, estiven ali solo un mes e medio, pero eu creo que en 2 días me tería chegado para ver todo, bueno, o que vin, que tampouco vin moito, porque logo, xa te digo, me nutrín moito das súas músicas, da denuncia a través das músicas e dos conflictos que teñen, non? Hai sobre todo a infancia. Home, ten de especial, primeiro que un premio Xerais de novela, que para min é importante, claro que sí. Isto marca un antes e despois no oficio este de escribir. E un pouco, me sinto xa como que sí que son escritora, porque hasta agora eu escribía un pouco como hobby, non? Fixera vidas post-it, pero seguía traballando nas miñas cousas, logo vi un poemario, medio en prosa, pero é especial porque é a primeira vez que me sentei a escribir de verdade, que reflexionei sobre o tema e que estive moitos meses, sabes, metida na historia. E iso fai que o leves nas arterias contigo, non? A historia, que o teñas aí como clavado no corazón, que as outras son tamén fillos meus, pero non deixaron tanto pouso como esta. Esta, claro, unha novela máis longa e de máis, non sei, é máis, con máis pulsión, non sei explicarlo ben. Cando estaba ali, comecei a ler esta novela de Paulo Lins, Cidade de Deus, que logo fixeron cine, Fernando Meirelles, etc., e era increíblemente boa. Entón decidín que iba a deixar de lela, porque se quería escribir sobre as favelas, eu non iba a poder nunca igualar a novela de Paulo Lins. Entón, o referente era esa novela, pero deixei antes da mitade, porque era demasiado boa, e entón eu me iba a sentir moi, non sei, non iba a poder comezar a miña. Sí que me impactou un libro que lin como hai 15 anos, que se chama Meu pé de laranxa lima, que fala sobre a vida nas favelas dun menino, pero nunha época na que aínda as drogas, as armas, o narcotráfico non era tan potente como agora, pero sí que ese foi un referente importante. De feito, un dato anecdótico, foi o único libro co que chorei. Normalmente me podo emocionar cun libro, co cine, co que sexa, pero cos libros non choro, e con Meu pé de laranxa lima chorei. Eso me deu pé tamén a seguir pensando co paso do tempo no tema das favelas e todo isto. Eu creo que tivo moito que ver esa novela de Mauro de Vasconcelos, creo que é, non? Primeiro, tempo, porque cando non hai cartos por medio, tens que traballar en outras cousas a tempo parcial, tens que facer un pouco de malabarismo, e entón non tens suficiente tempo para escribir, entón vas un pouco agotada, sais da historia, entras, pero de cara a outro texto, o premio Xerais me vai dar a tranquilidade económica un pouco, non? Durante un ano, non sei canto me durará, pero... E logo, home, é como un impulso, non? Como escritora, cara a xente que non te coñece, ni é publicidade, que é sempre magnífico cando queres escribir, que te lean, bueno, todo isto. Desde este sí, antes non. Antes dicía, eu escritora? Non, que va. Eu son dependenta, eu son camarera,
pero o primeiro texto co que me sentei, traballei, sudei, me costou. Quero dicir que o oficio de escribir me din de conta que é fastidiado, porque no primeiro libro de relatos pois era entre volver do traballo e ir, eran cousas cortiñas, e o poemario Amor Amén foi moi veloz, escribín menos dun brán, sabes? Non houve casi correccións nin nada, foi paixonal e saliu de repente contundente. Pero aquí sí que hai que documentarse, moita búsqueda, foi oficio e foi traballo, non foi así tan caído das musas ou do ceo.